tardes a todos, benvidos. Moitas gracias por acudir un ano máis a estas jornadas sociosanitarias que van xa pola 19ª edición, as cuartas jornadas do programa universitario de maiores de Outes, cuarto ciclo da USC 2024-2025. Este ano tocou a min inaugurar estas jornadas, realmente é un placer poder facelo e ser un granciño de area nesta inmensa praia que fostes formando entre todos durante estes 19 anos. Dende o Concello queremos poñer en valor a súa importancia, pois brindan a todos e a todas as veciñas participantes a oportunidade de recibir información actualizada e precisa de expertos nas materias que se trata en cada unha destas charlas. Destacar o noso agradecemento ao motor principal destas jornadas, o doutor don José María Dios Diz, Dios para moitos de nós. Agradecer tamén a Terra de Outes, a Divismur, a Universidade de Santiago e a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago. Salientar tamén o apoio logístico e a implicación da nosa inestimable Elvira por parte do Centro Social, que pon o seu empeño na divulgación de cada unha destas charlas. E non me quero olvidar de Vicente por parte de Terra de Outes, que mes a mes plasma en vídeos a información que aquí se transmite. Pasolle a palabra neste intre ao Dr. Dios. Ben, grazas, Tono. Ben, non vou a repetir os agradecementos todos que temos que facer, pero bueno, eu non me olvido para nada de que se non fora por todos vos, evidentemente isto non tería ningún sentido e poñelo como prioritario, non? Facer un balance do que imos ver en este 19 ciclo, eu creo que un ciclo importante, un ciclo con relatores e relatoras que bueno, e podíamos poñer entre que merecen a pena, non? Inda que merecen a pena, pois os 144 anteriores, evidentemente, que pasaron por aquí, por Outes, a facer algo que eu creo, desde o punto de vista de que cando comezamos isto, valorábamos o pouco tempo que tiñamos nas consultas para poder explicar unha enfermedade determinada, un proceso determinado, ou preguntas que evidentemente se plantexan de todo tipo nas consultas de primaria e que non había tempo para poder explicar con detenimento. Entón, a partir de aí foi cando o xermo, como decía Tono, pois nace e a partir de aí, vendo a boa aceptación que tuveron as xornadas, pois se pode continuar. Cal é o objetivo das xornadas? Pois, máis ou menos, que o que estamos facendo, non? Traer a un ponente de primeiro nivel e ese ponente que nos poda explicar todas as cousas que nós non podemos explicar directamente na consulta. Temos que facer consultas moi rápidas para poder atender a toda a xente. Eu sempre digo que a xente cando está fora da consulta quere entrar enseguida, pero cando está dentro nunca quere marchar. Entonces te quedas así un pouco e dices, bueno, temos que buscar unha fórmula intermedia onde se podan facer as dúas cousas e a xente marche máis ou menos servida e máis ou menos satisfeita. Empezamos a conferencia de hoxe, e antes de facer a presentación de Emilio, con unha débeda, evidentemente, porque el tamén o explicará, interpreto despois. Esta conferencia xa tiñamos que ter feita e non pudemos, o sea, non hubo maneira de que el falara do que habíamos previsto previamente. Evidentemente a conferencia que fixo foi magistral, foi estupenda, foi moi agradable, moi amena, moi didáctica do que se pretendía, pero non falou do que queríamos falar, e o objetivo da conferencia era que falara de enfermedades da pele. E bueno, se estamos aquí, eu a mirei por encima, non vaya a ser que tuéramos outra sorpresa, a mirei por encima e sí que se vai a ceñir o que nos interesa. Como vedes, é unha conferencia, un ciclo de conferencias moi clínico. Normalmente son máis de tipo social ou incluso de tipo social, pero este é moi clínica, é dicir, eu quería darlle unha volta non da forma que podemos mirar en Google que é a diabetes, pois pumba, o temos aí, xa sabemos todos o que é a diabetes. Non, sempre puxemos unha coletilla para buscar pois, as últimas novedades, o máis novo que nos poda decir a persoa que está todo o día falando de os temas en cuestión.
Entón, a segunda conferencia vai a ser de o aumento do colesterol. Sabedes que non falamos do colesterol, falamos do aumento do colesterol e as súas consecuencias. Quizá, a mellor ni se fala do colesterol, pero sí que vamos a falar das consecuencias que ten o ter o colesterol alto. A doutora Pilar Mazón, moitos dos que estades aquí, sodes pacientes dela, e a coñecedes porque xa estuvo aquí outra vez, e quedou encantada, e agora cando volvín a falar con ela para eso, vamos, esa é a sorte quizá que temos, e que explicaba antes a Emilio Atono, que todas as solicitudes que facemos para que venen a Outes a dar unha conferencia, pois a min ninguén nunca me dixo que non, excepto unha persoa, que non vos vou decir que está en esta sala. Entón, nunca me dixeron, e levamos, como digo, con esta 145. A terceira conferencia falaremos de hipertensión arterial. Insisto, que quera saber de hipertensión arterial, pica en Dr. Google e lle sale todo o que necesita saber. Pero nos vamos a falar de outra cousa, da diagnose, do tratamento, sobre todo dos novos tratamentos e do seguimento. E é importantísimo saber como temos que facer unha vez que temos un diagnóstico destas características e como temos que actuar. Pois nos lo vai a dar o Dr. Antonio Ferreiro, que hasta aí fai un pouco era o xefe de servizo de medicina interna do clínico. A conferencia de xaneiro falaremos de diabetes, pero non como diabetes para saber que ten unhas cifras máis altas de 105 e ter diabetes. Insisto, iso é fácil de saber e calquera o pode facer. Sino que falamos de epidemia silenciosa, unha enfermedade moi grave, unha enfermedade que controlada non pasa absolutamente nada, pero unha enfermedade que sin control é tremenda. E se calcula que hai un 10% de poboación mundial que está sin diagnosticar de diabetes. Entonces, bueno, saber como temos que actuar e que podemos facer para prever sobre todo as consecuencias tan tremendas que ten esta enfermedade. En febreiro falaremos de algo que yo xa tenía moitas ganas de, non está ahora, para Emilio, isto de deporte e saúde, sabedes que nos ven mancado, e bueno, eu quería falar deste tema porque moitas veces nos votamos, ou a xente se vota a facer deporte como se fora todo fácil de facer, ou inda que teñas continuidade e que o estés facendo ben. Entonces, queríamos falar deste tema, deporte e saúde, muitísima xente fai deporte, esperamos e valoramos que casi sempre é mellor facelo que non facelo, pero tamén hai que ter relación ca saúde. E a vai a dar Adrián Dios Vicente, como sabedes, é o meu fillo, estuvo xa aquí dando unha conferencia, foi un ladrillo tremendo que era Economía e Saúde, e foi capaz de dar unha conferencia moi axeitada, supo acercarse con palabras que pudiéramos a nivel de economía, que pudiéramos entender todos, e a verdad que foi unha conferencia moi didáctica e moi amena. Ele, aparte de doctor en económicas, é presidente da Agrupación Deportiva de Baloncesto Fontiñas. En estes momentos teñen, porque eu era o presidente antes, ahora xa non, teñen 200 nenos e nenas, 20 equipos, falamos de básquet masculino e femenino, e acaban de ter unha iniciativa preciosa, importantísima, que nos contará el, supoño, cando veña tamén, porque vai a ter continuidade, que hai un grupo de refugiados en Santiago, casi 200 persoas de Senegal e de Mali, que, bueno, tiñan un problema que teñen moitas horas libres, si teñen obligación solo de aprender o idioma, pero teñen moitas horas libres e moitas veces se xuntaban con rapaces de Fontiñas, no barrio de Fontiñas, para xogar pachangas ali en Fontiñas, nas pistas que hai. Pero claro, con chanclas, non tiñan outra forma. Entón, se les ocurreu a xente de Fontiñas agora que había que conseguir 10 zapatillas polo menos para que puderan adestrar de forma normal e natural. Bueno, entón eran 20 tantas as persoas que acudían a este tipo de pachangas, e dixeron, bueno, vamos a recoller zapatillas, non as podemos comprar, pero vamos a pedir a colaboración, sobre todo do barrio, para conseguir 400 pares de zapatillas. Evidentemente foi unha iniciativa que chamou a atención e que, como digo, vai a ter continuidade, e este tipo de proxectos, pues, bueno, son moi interesantes para o barrio de Fontiñas concretamente, pero para a propia sociedade. En marzo falaremos, bueno, de algo que está super de moda e que vamos a participar algúns, vai a ser de forma aleatoria, o proxecto Xenoma, donde o doutor Ángel Carracedo, temos que aproveitarnos que non nos oigan así moito, pero traelo antes de que lle den o premio Nobel. Entón, en cando lle den o premio Nobel, xa estades seguros que non vai a volver a vir, porque non vai a ter tempo. Pero si, o proxecto Xenoma. O proxecto Xenoma van a participar, creo que son 20.000 galegos e galegas, escollidos ao azar, unha determinada edade para facer os grupos, para idade e sexo, por suposto, e consiste en valorar os xenes de cada unha das persoas que participen
para ver, porque como xa hai xenes que están relacionados con enfermedades, entonces valorar que tipo de xenes ten unha persoa e que probabilidades vai a ter en función desos xenes de ter esas enfermedades, co cual, polo tema da xenética, se podrían corregir enfermedades, etc. Quero dicir que é un estudio de primeirísimo nivel, con un futuro tremendísimo, porque vai dar un montón de información que nos será moi útil, pois nos vai a falar deso e xa estará o proxecto en marcha, porque o proxecto empezou hai un mes e vai a ser un ano, me parece, que de control e de visualización de todas estas persoas. Bueno, é un proxecto impresionante, xa o veredes, e que vamos a ter moitísima información para o futuro. En abril falaremos de enfermedades abdominais, pero ves que lle poño a coletilla de calidade de vida. É dicir, falar de que temos dolor de barriga, de que temos náuseas, de que temos vómitos, de que temos ardores, pois evidentemente é algo que é moi incómodo, pero eso, insisto, se pode saber en calquer lado. Sin embargo, que esos trastornos provocan un deterioro na calidade de vida é evidente. Pois imos falar deso. E que nos vai a falar o Dr. Manuel Barreiro, que é da Unidade de Enfermedades Inflamatorias do CHUS. E en maio faremos a clausura con envellecemento saudable. Envellecemento saudable, despois de falar de todas estas calamidades que acabamos de poñer, que son 7 problemas importantes, ou 6, o de deporte e saúde non sería un problema, pero sí os demais ver, bueno, pues vamos a falar de algo importante que é o envellecemento saudable. Quero dar unha charla optimista, quero dar unha charla onde vexamos que si facemos prevención, que son máis... Bueno, pero si tenemos información. E segundo, se facemos prevención, podemos evitar moitísimos males que son evitables ca actuación de cada unha das persoas, evidentemente, a nivel persoal. Eu sempre digo que, bueno, que os médicos facemos moito, o persoal sanitario fai moito, os hospitais fan moito, pero que máis fai casi sempre, para antes ou para despois, é a propia persoa. Se a propia persoa pon da súa mano o que hai que poñer, pois moitas das enfermedades teñen, non digo solución, pero sí se leva moito mellor e con moitísima máis calidade de vida. Ben, e non me enrollo máis, este será o programa que imos ter para estas 19 xornadas. Acordadevos que estamos nas cuartas do cuarto ciclo da universidade e a partir de aí, pois todos, si seguimos participando desta maneira, probablemente, ainda que eu xa non este, porque me xubilo probablemente para o primeiro semestre do ano que ven, así xa tedes de primeira man a información, non sei cando, porque depende de vacacións, días e todas estas cousas, pero sí no 2025, no primeiro semestre seguro. Sin máis, pois fago a presentación de Emilio, casi a presentación va a facedes a min. O profesor Emilio del Río de la Torre, pois igual a comparación non lle gusta, pero a vou a facer igual. Xunto con Hugo Vázquez, evidentemente, que sabedes que xa pasou por aquí 2 veces, e unha cando saleu da enfermedade tan gravísima, antes de incorporarse, veo a Outes a dar unha conferencia. E viñera xa en outro momento, e creo que con Hugo Vázquez son referentes na dermatoloxía, non só de Santiago, sino de Galicia e probablemente de todo o Estado español. Entón, en estes momentos é dermatólogo na clínica Dermalar, pero bueno, sabedes que ten unha trayectoria a nivel científica e a nivel de publicacións, de investigación, bueno, todo o que queramos de un profesional de primeiro nivel. Emilio, queda todo este público nas túas mans. Esperemos que te ciñas, bueno, disculpade se ten algún erro, pero sabedes que está mancado, non ven drogado, non tomou ningún antiinflamatorio, nin tomou ninguna, por lo tanto teremos unha charla, pues, desde logo, moi didáctica e moi instructiva, que é o que pretendemos todos. Moitas grazas. Antes de inaugurar, simplemente decir que para mí é unha gran honra ter nesta inauguración non só un gran ponente, non só un gran doutor, sino un gran amigo. Moitas gracias. E como a miña presencia aquí debía ser, ou debe ser, meramente ou solamente anecdótica, porque son un político, só veño a decir que dou por inauguradas as 19º xornadas de información sociosanitarias de Outes, as 4º xornadas do programa universitario de maiores de Outes quedan inauguradas. Benvidos e moitas gracias.
tarde, moitas grazas, dende logo a tono pola presentación institucional e dende logo o doutor Xosé Dios polo convite e por participar nestas xornadas, que é para min unha honra inauguralas nesta edición, que é un plantel excelente de palestrantes, de ponentes, dos que eu son o máis humilde de todos, porque o meu único mérito aquí é ser outense, cousa que levo ademais con toda a alegría, todo o corazón e sempre como bandeira e como un orgullo do que fago mérito sempre que podo. Un pouco mancado, porque, en fin, isto, pero procurarei, non sei se escoita ben así a voz limpa, pois procurarei en aproximadamente 50 minutos facer unha presentación de problemas de pel que vos poidan ser interesantes. Vímonos aquí en primavera e daquela falamos de varias cousiñas. O doutor Dios pideume aí unha serie de ideas e eu interpreteino da meu modo e mira, vou facer unha presentación do que é a dermatoloxía en xeral, que estes días ademais está no candeleiro na prensa nacional española pola acumulación das listas de espera, en fin, claro, a demanda é grande cada vez máis, a xente consulta por isto, por aquilo, por aquilo outro, por aquilo outro. En fin, é compre filtralo un pouquinho. E aí estamos nós, porque é unha especialidade que se move moi completa, todas son bonitas, por suposto, calquer tipo de vocación médica, pero que se move entre o estético e o médico, entre a tecnoloxía, entre a cirurxía e os tratamentos tradicionais, tópicos ou sistémicos. Aquela empezamos falando de cancro de pel, algo crítico, fundamental, e do que vin algún veciño despois por este tema, que me dixo despois, me dixo, mira, eu tiño un exactamente como ese que presentaxe aí na foto, e o era, así que só por eso pagou a pena. Isto se chama carcinoma vasocelular, e é o cancro máis común, non de pel, de todo, o cancro máis común que hai no mundo. Pasa que afortunadamente non é moi grave normalmente, isto estírpase e queda curado. Hai moitos tipos, pero basicamente tres. O segundo tipo, este que vedes aquí, que se chama carcinoma epidermoide, que é un pouco máis agresivo, e en realidade parecido, do mismo tipo que son, por exemplo, os de pulmón. Este compra actuar máis rapidamente e evitar que se disemine. E o que máis tememos todos, e que vos soará, porque esta semana sí e semana tamén na prensa, é o melanoma. O melanoma é o tumor de pel que máis mata, sobre todo en xente nova, que pode imitar un lunar, pero que non é un lunar. Si deriva dos melanocitos, todo o que está na pel, todo. Vasos sanguíneos, nervios, células de epitelio, glándulas sudoríparas, todo pode producir cancro. Pero estes tres son os máis habituais e este o máis agresivo de forma xeral. Falamos tamén a maneira de como evitalo, pois con fotoprotección. O elemento principal despois da xenética, promotor do cancro de pel, é a exposición solar destemida, intensa, pero, sobre todo aquí, na nosa latitude, no verano. Isto que oíde sempre, aquí vou ser un pouco políticamente incorrecto e sincero cos meus amigos e veciños, máis que nunca. Isto que oíde sempre de que é necesaria unha fotoprotección todo o ano, aquí en Galicia non é certo. Realmente aquí é importante a fotoprotección nos 4 ou 6 meses de verano. En inverno, a fotoprotección pode incluso ser perniciosa. Que quere a industria? A industria de todo tipo, sobre todo a industria cosmética. O que quere toda a industria, vender. Pois aquí non necesitamos protección dende xa ata marzo ou abril, salvo casos moi concretos. Ao contrario, perdemos vitamina D, perdemos masa ósea e, para exemplo, tedes aquí a miña fractura de mano, que, en fin, aí está. Un pouco. O mellor fotoprotector é sempre a evitación do sol, con prendas, e, sobre todo, sendo outense, que máis podemos decir que un San Cosmeiro, que sempre facemos patria, e o que tedes na súa versión masculina, porque só vemos ou coñecemos na versión femenina. Isto é o mellor fotoprotector que existe, xunto con unha roupa fresca e, sobre todo, a evitación das horas centrais do día, a fotoprotección horaria. Evitar o sol para estarmos fora, xusto cando moita xente vai á praia, de 2 da tarde a 4 da tarde,
e a hora peor para estar aí. E a hora que deberíamos evitar estar á sombra, tomando algo ou na siesta. Falamos tamén de cosas un pouco máis, poderíamos dicir, frívolas, que a verdade é que teñen pouco que ver coas xornadas sociosanitarias no sentido propio, pero para que vexades que hai vida e hai futuro, e que o pelo pode incluso mellorar, porque a reivindicación de que os anexos da pel, o pelo, as unhas, son tamén do dermatólogo. Un antes e un despois, non todo o mundo vai así de ben, E falamos tamén que agora estes días está a prensa continuamente, parece que isto é máis importante que o colesterol, e non é así, porque é un tema estético, de manchas de pel, que tamén poden mellorar, como vedes aquí. E falamos, como novidades, en aquel momento, de algo que está moi emerxente, que agora decae un pouquiño, pero que sigue moi presente, que parece da posguerra, ou parece das épocas de miseria e de penuria, e é que estamos asistindo a un episodio, a un gromo, a un abrocho de sarna tremendo, sarna, algo que parece que é de non lavarse, de non limparse, e non ten nada que ver con eso. O que vemos agora son sobre todo adolescentes ou xente nova que por apertas, por contacto directo, por relacións, por contacto pel con pel e todos a ver o fútbol, abrazadiños, péganse, escabiose, que é a forma na que se denomina sarna, duns a outros. Son estes graniños que están con tanto proído entre os dedos, nos sobrazos, nas inguas, todo menos a cabeza. Na sarna pica todo menos a cabeza. E é moi doado comprobalo. Vos mesmos, se tuverades a sospeita, confío que non, podedes facelo en caso, pero pode facer o médico. Simplemente pintando con un bolígrafo de tinta líquida, un rotulador, se pinta sobre eses graniños, se pinta ben, retírase o sobrante con unha asiña con alcohol e se mira con unha lupa. Isto está visto con un aparello especial que se chama dermatoscopio, e vense esa especie de surcos que en realidad é como un rosario, parece unha conta de pérolas, porque o ácaro, que é unha tuneladora biolóxica perfecta, isto ten unha décima de milímetro, 2 décimas de milímetro máximo. E é unha tuneladora perfecta que vai comendo a proteína que está por riba da pel, a capa córnea, que é a parte máis externa que nos protexe e nos envolve. Come esa proteína, o ácaro nunca penetra no organismo. E aí o vedes, de feito, vai como un golfiño, vai casi como un manoliño, porque vai sorteando aí, e vai entrando e saindo, e vai facendo con unhas estruturas que evitan que retroceda, como unhas anclaxes, como uns crampóns, e é isto visto con aumento co dermatoscopio, ese puntiño marrón que vedes na punta dos dous surcos. Normalmente son como unha S itálica e outras veces máis lineares. Desto interesante é que, ademais, os tratamentos máis modernos dos que dispoñíamos, nomeadamente a ivermectina ou a permetrina, que son os que aparecen aínda hoxe, en todas as guías, como primeiros en os protocolos, os que distribúe a Consellería aos médicos de primaria, xa non serven para nada para isto, sendo como foron os máis recentes. Son os primeiros que decaeron e os que se fixo resistente ao ácaro. E hai que volver aos antigos tratamentos, curiosamente. Eso de que o de antes é mellor non é certo, pero por esta vez sí é verdade. Entón, hai que recurrir a vaselina azufrada en nenos ao 6%, en adultos ao 10%, pero dá un olor así a xofre, a demo, a balneario moi persistente, e é tamén moi cómodo ver tanto de bencilo ao 25%, como vedes aí. Falemos tamén de algúns tratamentos cotiáns, cousas da pel que temos en casa. Por exemplo, a macela, ou a caléndula que está en moitas cremas, caléndula officinalis, todos os vegetais, todos os elementos botánicos que levan o apelido officinalis é porque teñen utilidade na oficina de farmacia, que teñen algún uso medicamentoso, algúns un pouco acaído daquela maneira, por exemplo, o choco, ou a sepia officinalis, xa me diredes que uso medicinal ten a sepia, sería pola cuncha que se lle pon os canarios na gaiola, non? Pero máis nada, e que aquí o bebes tamén, igual que do mel ou do sal, que non de forma xeral, pero en algúns casos concretos. E foi así como me contou o Dr. Xosé Dios, que me dixo, mira, moi ben, moi bonito todo, pero non falaches nada do que che pedi. E como
dun Xosé ten carácter, que o sabemos todos, e hai que ter, porque se non te come. Pois, eu xa dixen, xa me di que non volva máis. E dixo, mira, como non o falaches, tens que volver en outono e contalo ben. E entonces, para iso veño ahora, de obra en diante. E parecemos botar man, partindo da base de que a relación entre a dermatoloxía e, sobre todo, a atención primaria, de que cousas son as que máis se ven cando un vai ao médico de familia e ve, tanto dentro do punto de vista dos dermatólogos, como este caso, como dentro do punto de vista da medicina de familia, que coinciden, lóxicamente, coinciden case sempre. Ata un 20% das consultas que ides ao médico pode ter algo que ver ca pele, ou de forma directa ou indirecta, unha de cada 5 incluso. É máis ou menos esta listaxe que imos desglosar un pouquiño, pero non ver todo porque non nos dá tempo nin podemos. Imos concentralo en patoloxías ou problemas cotiáns da pele. Por exemplo, imos deixar aparte os moluscos. Isto se chama moluscos contagiosos, pero non son como os do freixo, como os nosos berberechos tan bons, que xa os de Noia se apropiaron deles, pero, en fin, son do freixo. E isto, que son un tipo de verruguiñas que adoitan aparecer en nenos, imos deixalos un pouco apartados para outra ocasión se que hai. Igual que a acne. A acne juvenil, en galego dice acne, non acne, e que ten tratamento fácil de resolver e con un impacto psicolóxico moi grande. E imos centrarnos pois, no que estamos aquí, que somos maioritariamente adultos e maiores. Isto é o penúltimo número de Terra de Outes, nos que Adrián Dios fai un repaso excelente da situación socioeconómica e dá casi vertixe ver esta pirámide de poboación, porque como aquí vedes, isto que debía ser unha pirámide como as egipcias, é como unha árbore na que a parte baixa é máis estreita, porque hai moitos menos nenos que adultos. Algo teríamos que facer para cambiar esta tendencia demográfica e mellorar as perspectivas de poboación de Outes. Pero, precisamente nós, os vellos, pouco poderemos facer para iso. Teremos que mirar como e tratar de revertir. Tamén deixamos aparte algo moi importante dentro da dermatoloxía, como é a psoríase. A psoríase chega a afectar, antes que é un problema inmunolóxico, de orixe xenético, pero unha xenética un pouco errática, non é moi clara. E ata un 3 ou un 5% dos galegos podemos ter algo de psoríase. E o mismo a urticaria, que é un problema tamén importante e moi molesto, que ven de urtica, de ortiga, de estruga, porque as ronchas que saen son moi picajosas. Botando a ollada atrás, eu recordo que hai 25 anos botamos a andar unha iniciativa que naquela nos parecía moi interesante e que agora se xeralizou de forma universal, que foi a teledermatoloxía. Aquilo parecía moi interesante porque era remitir desde o centro de saúde unhas imaxes. Empezamos facendo co doutor Iglesias, dende Vite, que en realidad estaba ao lado de onde estaba eu no hospital, pero de forma, digamos, de forma inicial. Esta experiencia que enseguida se xeralizou. E algo que parecía moi interesante, eu agora a volta de 25 anos me sinto un pouco culpable, porque aquilo que parecía xilizar, o que fixo foi, honestamente, bunkerizar un pouquiño ou atrincheirar un pouquiño máis o dermatólogo con respecto, distanciado con respecto á poboación, porque ten que ser todo filtrado a través da foto que envía o médico de cabeceira, e o médico de cabeceira ten que facelo sempre, obligatoriamente, antes de mandar a ninguén presencial, cousa que non debía ser así ou non en todos os casos, ou debían de estar contempladas excepcións. En fin, desas listaxes que víamos antes, tanto desde a medicina de familia como dentro da dermatoloxía, a causa máis habitual e a preocupación máis habitual é isto que vedes aquí, que se chama queratose seborreica. Isto non é máis que unha verruga desas que cos anos todos acabaremos tendo, todos. E son como unhas carochas castañas que aparecen na cara, que aparecen nas costas, poden estar relacionadas co sol, poden non estar nada relacionadas co sol, pero que son sempre benignas, moi feas, pero benignas sempre. Pero o problema é cando esas queratoses seborreicas, o que en realidad estamos vendo é isto, que é unha rapaza treintañera, e isto que ten esta moza é un melanoma.
xa de un certo grosor, con 30 e poucos anos. Un melanoma que está no límite de que poida ter posibilidades de que vaya ben, porque, aunque hai tratamentos sistémicos, hai dous melanomas, o que quitas e curas, e o que non se quita depende moito despois como vai. En fin, algunhas imaxes igual vos son un pouco cruas, pero aquí o vedes quitado oxalá que cura. Pero o problema é que o melanoma chega a parecerse incluso a lunares corrientes que tamén temos todos, xa non só as verrugas hemorroicas. Isto é moi feo, pero en realidade é un lunar menos azul, se chama que é completamente benigno. Igual que este outro que é moi grande, pero é de nacemento, e xa sempre foi así, con esa morfoloxía, con ese tamaño, sempre tuvo esas características e, por tanto, perdóase. Como podemos saber para calquera se un lunar é bo ou é malo? Isto é importante e quizás a mensaxe máis crítica da charla de hoxe. Os que están á esquerda son lunares, os que están á dereita, a vosa dereita, son melanomas. Se a lesión, o lunar é pequeniño, regular, redondiño, ben feitiño, ningún problema. O problema é cando é ABCD, como vedes aí, e esa xente que vin eu, xente real, non é copiado ou baixado de internet ni nada. Se a lesión facedes como para encartala, como dicimos aquí, nós encartar a roupa, ou as sabas, os mantéis, pois non coinciden as puntas, iso é un signo de problema. B, cando o bordo é irregular ou esborrallado, ou ten como marea, non sabedes ben, non é nidio, tamén. C, cando a cor é moi negra, ou ten varias cores na mesma lesión. D, cando o diámetro é grande, máis de 6 milímetros. Vimos que o de antes do pé era grande, pero que xa sempre foi así. Entón, eso, perdóase. Outro cambio. E, sobre todo, o quinto, o máis importante, a evolución aos cambios recentes. E, de feito, vemos aquí que o que vedes á esquerda é o lunar de toda a vida, que non ten problema, quiteillo, pero porque iba a quedar máis guapa, non por outra cousa. E o que vedes á dereita é un carcinoma, un tumor, un carcinoma vasocelular, daqueles primeiros que falábamos. Moi importante isto tamén que vamos a contar, sobre todo vendo poboación de 60 para arriba. Isto chamase queratoses actínicas, que vedes aí a dereita, a mesma persoa. Isto son como pequenas plaquiñas vermellas que cando se lle toca co dedo aos dermatólogos despois da vista, que é o fundamental e que máis traballa, enseguida se nos vai o dedo. Isto é como tocar un papel de lixa, ten un tacto rasposo, mentras que as que falábamos antes, as queratoses seborreicas, que poden ser feas pero non malas, o tacto é máis ben grasoso ou untuoso. Este tacto como de area ou de papel de lixa indica que aí pode desenvolverse máis adiante un carcinoma epidermoide. Ese é de segundo rango de gravidade que falábamos. Pero a boa nova é que con unha cremiña, algo moi lixeiro, non as máis sinxelas, sino as que levan un produto moi concreto, o máis activo, quizás é o 5-fluoracilo, un falso ladrillo do ADN, consigue eliminalo case como se fora, se me permitides a comparación bíblica, como se fora un anxo exterminador. Elimina as células malas ou alteradas e a que está ao lado, que está perfecta, non lle fai ningún dano. Irrita un poquinho, hai que aplicalo 3 semanas, pero non me digades que hasta non lle queda, non só prevén que teña cancro de pel, senón que lle queda a pel ata máis rejuvenecida. E isto pode facer o médico de cabeceira perfectamente, non é necesario acudir ao dermatólogo. Que decirvos que tamén vemos moito dos herpes zóster. Os herpes zóster, en realidade, os herpes é unha familia grande de virus, os máis comuns son os que vemos todo o calenturón, que vemos nos beizos. E o herpes zóster é curmán dese virus, non é exactamente o mesmo, pero é da familia. En realidade, o herpes zóster é o mesmo virus que a varicela. Non se pode ter o herpes zóster se antes non se tivo a varicela. Igual que un non pode ter un título universitario se non ten a primaria. Tens que empezar por unha cousa para ter a outra, de forma habitual. E os herpes zóster, a máis, non se contaxian, porque non pode contaxiarlle a outra persona un herpes zóster do seu herpes zóster se esa persoa antes non tuvo a súa varicela. Cando temos a varicela cura, pero nunca cura de todo. Sempre hai partículas víricas que quedan dormidas, e ao mellor podemos ter a varicela aos 7 anos e ter un herpes zóster aos 80. É a máis curioso, de forma tradicional chamase culebriña,
porque segue un traxecto dun nervio, como volvendo a pel onde estivo a varicela, e segue un nervio como se fora a vía do tren. E iso aquí lle dá ese aspecto de culebriña, polo que tamén herpes é a denominación que ven do grego, a herpetoloxía é a ciencia que estudia, a parte da bioloxía, da zooloxía, que estudia os réptiles. Isto ten tratamento, se se colle tarde xa non paga a pena, pero ten un tratamento específico. E hai que tratar tamén a dor, porque o problema do herpes zóster non é tanto a infección aguda do herpes, senón que pode deixar ese nervio desvaldizo completamente, queimado, como cando nunha casa arde a instalación da luz. Vamos a outra parte un poquinho máis divertida, e tamén de uso cotidiano, que vos vai chamar a atención. As dermatites ou eczemas, que son o mismo, dermatite e eczema quere decir o mismo, mesmo se pode escribir, tamén se admite con C. Eczema en grego quere decir ferver, que a pel ferve, iso que quere decir eczema. E aquí vedes por qué. Aí vedes esas burbullas, que a pel, un eczema agudo neste caso, cando é crónico ten unha forma distinta, que aí vedes como ferve. Pois iso é porque se chama así. E hai moitas, pero isto non ferve, e sin embargo un eczema tamén, a dermatite. Este é o tipo que vemos en moita xente que teñen polas zonas da caspa, das cellas, un certo vermello, unha certa descamación, un certo coloído, nas deiras do nariz, caspa no coito cabeludo, todo iso é un eczema seborreico, que produce, curiosamente, un microorganismo, unha levadura que convive connosco de forma natural na pel, pero que cando crece en exceso produce unha irritación, produce un eczema. Entón é unha parte micótico, pero en realidade é un problema irritativo e hai que tratalo como tal. Aplicar unha cremiña mixta das poucas veces que teña un medicamento para fungos e un poquinho de hidrocortisona en moi poucos días, porque se se abusa, despois veremos por qué, crean os medicamentos, poden crear máis problemas que axudas. Aquí vedes o que é, e que os soará, que é cada vez máis prevalente, a dermatite atópica, que é un tipo de eczema por pel seca, con un rasgo moi xenético. Isto está asociado a persoas que tenden a ter asma, que tenden a ter rinite na idade adulta, e que hai unha teoría moi curiosa, porque se supón que o noso sistema inmunolóxico, as nosas defensas, levan millóns de anos pelexando contra todo, contra parasitos, contra bacterias, e ora vivimos tan entre algodóns, tan en terra limpa, tan en territorio limpo, que o sistema inmune tolera. Non é exactamente así, pero algo desto sí que hai. Realmente, hai pouco, convidaronme da Televisión de Galicia o Día Internacional da Dermatite Atópica, que lles falara deso, e pedironme que yo describira en 4 palabras, desto que te collen así contra a cámara, e dis, bueno, pois, que podo dicir? Pois dermatite atópica é pel seca e que pica, con un trasfondo xenético, con ese tema de alteración da barreira da pel e con esa tendencia cada vez progresiva a que poden ter máis adiante asma ou rinite. Ou non, afortunadamente, porque casi sempre cando chegan a pubertade a pel vira a ser máis graxa e desaparece. Pero non sempre. Aquí tedes un adulto que segue tendo dermatite atópica con esta pel que é un rascar continuo como se tuvera sarna, pero non teñen sarna, continuo, que leva a que a pel se engrosa. Eso se chama liquenificación. Bueno, e este, seguro que se vos pregunto, alguén, sobre todo as mulleres, podíades decir por que credes que esta rapaza ten aí ese eczema, esa alerxia. De que vos parece que pode ser? Do cinto, da fibela do cinto, do metal. Casi sempre é polo cromo que ten, que o cromo é moi sensibilizante. Do cinto. Era mellor que fora de mellor calidade, que non tuvera cromo, ou que fora de plástico. Curiosamente o plástico casi nunca dá alerxias. Unha das máis curiosas, e que parece maxia, porque a xente vai toda tranquila, é a alerxia das pálpebras, dos párpados. Porque unha muller de mediana idade, ou non, ou máis ben nova, cando ten alerxia nas pálpebras, 9 de cada 10 veces é pola laca das uñas. Xa me diredes que ten que ver a laca das uñas cas pálpebras. Cada vez que se toca e se rasca, sen der de catarse, está levando, metendo logo na casa. E é como un círculo vicioso que pon peor. Chega a dicirlle que non pinte as uñas e o problema dos ollos desaparece. Non todas as veces. Hai unhas pequenas excepcións que son por outra cousa. E adoita ser polo formol que levan as uñas como endurecedor ou as novas uñas de xel que son de acrilato
e son moi sensibilizantes. Outra tipo de dermatito alerxia moi curiosa é esta que vedes aquí nos 3 primeiros dedos da man non dominante. No meu caso, a miña dominante rota é a esquerda, e neste caso sería tamén, esta é a dereita, da man que non usa. A que ten peor é a man que non usa. E alguén se lle ocorre de que pode ser isto. Os 3 dedos, para que usamos os 3 primeiros dedos da man que non usamos. Se vos ocorre pa que? Ocorre se vos pa que? Bueno, cando vexades isto e dice, mira, normalmente os dereitos teríadelo nos 3 primeiros dedos da esquerda, e eu, se o tuvera, tería os 3 primeiros dedos da destra. Isto é unha alerxia por aro, que é frecuentísima, e isto ven as estrelas, e case sempre é os 3 dedos que se colle o gallo, porque co dominante colles o coitelo, e a veces teñen un pouquiño no primeiro dedo, porque ao ir pasando vai tocando. E sucede co allo, coa cebola, con todos os bulbos. Curiosamente poden comelo, que non lles fai nada, pero non tocarlle capel. Basta dicirlle que non o toquen e o problema está arranxado. Isto ahora xa non o vemos moito, pero foi unha auténtica epidemia durante uns anos. E eran as tatuaxes que se facían nas feiras con pretendida gema, que en realidade levaba unha sustancia que tiña reacción cruzada cas gomas negras, e que, ao cabo dun mes e medio, cando desaparecía a cor, quedaba a forma como facendo esa alerxia. Neste caso, un dragón, cando xa donde vai, que non tiña tatuaxe. E algunhas veces é por medicamentos. Hai algúns medicamentos, sobre todo os antiinflamatorios, que non vos recomendaría moito usar, os antiinflamatorios en crema. Non me lo recomendaría moito usar cando sexa verán, porque a maioría deles reaccionan co sol e producen queimaduras, que en realidade son fotoeczemas. É dicir, se un ten que tomar un antiinflamatorio, mellor é tomar os menos medicamentos posibles, pero se ten que tomar algo, o mellor é que sexa por boca, e evitar os tópicos poñéndose ao sol. Se non se puxera ao sol, non lle pasaría pasado isto. Pero non só iso, é que isto pasa a veces incluso coas colonias. Este home bañouse en colonia, e por iso se vos di sempre, e se comenta sempre, nos consellos de fotoprotección, que non se poñen colonias antes de ir á praia, porque moitas delas actúan como lupas, concentrando a luz solar aí. Esta é a razón de ser, porque son fotosensibilizantes. Vamos a falar de algunhas outras cousas curiosas, pensando un pouco tamén nos médicos que nos acompañan, pero tamén que vos é interesante vos. Por exemplo, algo que vemos cada vez máis é que se chama dermatite perioral, que en realidad habría que chamarlle infección perioral ou alteración da flora perioral. Por exemplo, isto que vedes aquí, que parece unha irritación, entón teríamos a pensar que isto é de chupetear ou de recomendarle un corticoide, pero cando nos achegamos e miramos con calma, vemos esa especie, aí vedes dúas cousiñas, vedes como uns peliños brancos finos, que son pelos de verdad, pero vedes como uns tetos, se queren intuir, uns tetos brancos un poquinho máis gordos e máis curtos, que esos son un tipo de microorganismos, de ácaros que conviven connosco de forma natural na pel, e que nesta lesión que vedes aquí, cando se raspa un pouquinho e ya mandamos ao microbiólogo, nos manda estas imaxes tan bonitas que nos fixo o doutor Pepe Llobo, que é veciño de Esteiro ahora, é de Santiago, pero que nos acompaña hoxe e nos sentimos moi honrados. E ele é o que fai, xa xubilado, pero ainda vencellado á Universidade de Santiago, o que nos fai estas fotos tan bonitas. A familia Llobo, ademais, é moi querida en Outes, porque seu irmán Santi escribiu un libro extenso sobre as carpinterías de Ribeira, e eu xa casi propoñería nomealo fillo adoptivo de Outes tamén. Moitas gracias. Pois isto que vedes aquí, que se o vedes en a 3 dimensións é horrible, temos todos algún na pel sempre, sempre, pero non en unha densidade tan alta como se vía nesta rapaza alrededor da boca. Eso que vedes aí son unhas tapiñas, é como un verme tal cual. E o que se ve esa coliña é o que asoma para fora da pel. Cando é moito, e se usa unha cremiña de cortisona, ben porque a propia persoa dixo, bueno, esa crema que me foi tan boa para a man, vou na botar na cara. Ou porque o médico, con moi boa, a mellor intención, pensando, por exemplo, que pode ser unha ecema seborreico, como víamos antes, e lle dá unha cremiña de cortisona,
Iso parece mellorar, pero en nada está moito máis grande, e en nada moito máis grande, e en nada moito máis grande, e incluso con grans vermellos, como se fora un acne. E isto é o que é unha dermatite peroral e que adoita aparecer máis en persoas que teñen tendencia a rosácea. Rosácea, que probablemente vos soe, en realidade un acortamento, unha abreviatura de acné rosácea. E de feito hai que tratalo con antibiótico e hai que tratalo, cando hai eses ácaros que viades antes, con un parasiticida, neste caso ivermectina, que aquí sí, ao contrario que a sarna, sí que funciona moi ben para os demodex, que é como se chaman estes ácaros. De feito, este é o meu amigo Jesús, que me autorizou a traer a súa foto a presentala aquí, que viña por un herpes zóster, pero que tiña a cara e dice, mira, isto non me dá, estou botándolle a crema de cortisona, isto non me dá mellorado nunca. Pero claro, isto é un problema realmente serio, e é un problema asociado a veces á mentalidade que temos, porque xa integramos no noso ADN que non lo ten que dar todo seguro. Claro que sí, e sobre todo o importante. Pero non todo. Temos que poñernos da nosa parte un esforciño e un mirar por nós. Porque a crema de cortisona a Jesús non lle gustaba nada e a crema hidratante que tiña que utilizar, sí. E de aí foi que isto foi engordando, como unha bola de neve. Isto hai que suspendelo, se pon peor, porque a pel se engancha un pouco a cortisona. Produce un efecto casi como un efecto de mono, como un yonki que dependa dese medicamento, pero a moita menor escala, por suposto, e local, tópico. E con un antibiótico, nuns días, enseguida remite e mellora. Pasamos a outro apartado, no que tamén nos vai axudar moito, aquí polo menos o doutor Yo. Isto é, Outes é un concello claramente mariñeiro, pero tamén ten unha parte gandeira importante. Este non é veciño de Outes, pero, bueno, cerca. E o que ten aquí é isto porque tiña unha explotación gandeira e estaba preocupado porque tiña unha xuntanza o día seguinte co presidente da xunta e tiña medo de pegarlo e entón o presidente estaba preocupado con razón porque o que tiña era unha tiña que lla pegaran as vacas, cando teñen a pel mal e teñen rosas, sempre se dixo aquí de forma eufemística ou tradicional rosas, pois o gandeiro acaba os coellos, é frecuentísimo, acaban collendo fungos casi seguro. En realidade, hai tres grupos grandes de fungos. Todos, hasta os champiñóns que comemos e os cogumelos, se dividen en tres grandes grupos. As levaduras, que son como as que fan o viño e o vinagre, que algunha vimos e veremos, os dermatófitos, que son os máis habituais na pel, e os mofos, os moos, que son os fungos superiores, que son, cando frutifican, os que comemos. E algunha vez poden afectar a pel e algunha vez poden afectar o organismo interno e de forma ademais devastadora, porque normalmente hai persoas que teñen as defensas moi baixas, que están con tratamentos inmunosupresores e son moi agresivos. Aquí o vedes, por exemplo, e fai uns debuxos en diana moi curiosos, porque en realidade, como os sarcóptes da sarna, a maioría dos fungos da pel, os dermatófitos, comen a queratina da pel, a proteína que está por riba. Entón vanse expandindo sempre hacia fora, como os círculos dos cogumelos. Pero no centro comeron a queratina, e cando se volva a crear en 28 días, aproximadamente 4 semanas, outra capa de queratina, e cando os que estaban aí no centro volven a ter comido, e poden a volver crecer. Entón casi podemos botar contas do número de semanas que ten o fungo, porque ten que ver con os piñeiros, como as coníferas, os círculos que vai facendo de crecemento, supón un círculo cada 4 semanas, que é o tempo que se forma a capa córnea e que volven a ter comida. Por fora se expanden sempre, polo centro, cando agotan, teñen que esperar a que volvan a ter comida. Moi frecuentes nos pés, moi frecuentes, frecuentísimos. Seguramente dos que estamos aquí, un 15 ou un 20% teñamos un pouquiño disto. Ten que ver moito co calzado oclusivo, ten que ver moito coa sudoración. En verán compre que usemos calzado máis ben aberto, co pé se ventile, non digo respire porque a pel non respira, a pel respira o pulmón, a pel ventila. E asociado a isto, vemos que cando se utilizan, que vos falaba,
algunhas cremas de cortisona que son fantásticas para as dermatites, pero para isto xoga en contra. É como cando un ten un papel ardendo e aplica e vai botar ali un caldeiro e resulta que o que lle botou era gasolina. Pois aquí o ves. Isto, por exemplo, este tipo de avance que vai, en vez de ir a mellor, vai cada vez a peor, hai que pensar sempre que poida ter un fungo. E a maneira de tomar a mostra, ainda que moitas veces en moitos centros o fan entre dous cristais de porta ou entre nunha placa, un disco redondo que se chama placa de Petri, a mellor maneira, e o microbiólogo non lo pode confirmar, é como vedes aquí, con algo tan sinxelo como con un bisturí raspando, sen mancar, sen facer coller unhas virutas, unhas escamas da pé, deixalas caer nese sobre, nese cucurucho que van ao fondo, como se fora unha papelina, eso se dobla, e o microbiólogo recupera do fondo sen perdelo, porque cando se cerran os cristais perdes a mitad del por fora. E desa maneira cae todo como se fora un funil hacia a parte inferior, como unha rede, o recupera de aí e nos provee imaxes tan bonitas como estas que veis aquí. Estos son vistos xa directamente con un tipo de luz especial, os fungos que aquí vedes. Con ese aspecto que teñen de canas, parecen canas de bambú, con eses tabiques no medio, dependendo do tipo de especie, en fin. E moi asociados aos pés os fungos das unhas. Os fungos das unhas que teríamos unha alta porcentaxe de maiores, que poden ser poucos ou poden ser moitos. Isto realmente é un problema de saúde en xeral, pero non é un problema grave. Eu nunca vi morrer a ninguén dos fungos nas unhas, a verdade. Pero bueno, que fai feo, eso si vos lo podo garantir. E incluso con este aspecto tan defeito que chega a pintalas por riba para non velas, co cal é como que embarre para debaixo da alfombra. E cando un toma a mostra desas unhas, o que ve isto que é, isto é fungo macizo casi, macizo. É importante salientar desto, e tamén dos nosos colegas, que cando teñades, se alguén realmente ustedes, o mellor é sempre comprobalo, tomar, non facelo de viso, senón tomar unha mostra, como cando ides ao médico non nos mira os ollos e nos di que estades anémicos e tomades ferro, o ideal é tomar unha mostrinha. E co microbiólogo confirma. O que pasa é que a veces non é doado ou non hai moito tempo. Tomar unha mostriña e o tratamento dos fungos das unhas hai que facelo sempre, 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 sempre por boca. Por boca. Non vale de nada poñerlle algo tópico. Porque case sempre, por unha razón doada de entender, vos non vos meteríades nunca na ducha con un paraugas aberto ou con un chubasqueiro, porque nin vos ides mollar para duchar. O fungo está sempre por baixo da unha, e calquera cousa que se aplique por riba, a propia unha falle de escudo, porque non chega a onde ten que chegar. Hai que tratarlo de dentro para fora, ou ben levantar completamente esa zona de unha afectada e entón pegar. E hai algo, isto vino esta semana, e chamou a atención, incluíu no horario un par de días, porque o centro de saúde non é de aquí, pero esta persoa veu a ver hai uns días porque tiña esa unha aí que vedes verde, verde negra. Bueno, isto é unha cosa que se chama así, chamase unha verde, unha verde. E a señora foi ao seu médico mandoulle unha foto ao dermatólogo, pero quedou en cola de espera de que se contestara iso. Pero como vou a ter isto así? E a médica, preocupada por iso, dice, non, voulle dar unha solución, xa que non me contesta a foto o dermatólogo, vou dar unha solución. E deulle, efectivamente, pastillas dos fungos que vos comentaba antes. Pero a señora dicía, eu creo que é o que teño a terra. E tiña toda a razón, toda a razón. Ela o que tiña era a unha despegada. Debaixo se lle meteu todo tipo de porquería e crece un microorganismo, unha bacteria, que se chama pseudomonas, que ten unha cor un pouco verdosa. E iso é o que lle dá a cor verde, por se chama unha verde. Hai outros xermes tamén, pero hai de todo. Entón, o único que hai que facer, toda esa unha despegada, recortala ata onde este despegada, sexa pouquiño ou sexa hasta a mesma raíz, e aplicar un pouquiño de auga oxigenada, e queda curado instantáneo. A señora tiña razón, era roña, pero uns por outros a cousa rulou demasiado alá. É dicir, a veces nos quedamos curtos, a veces sobreatuamos, coa mellor intención, por suposto. Decíamos antes que, aparte dos dermatófitos, dos mofos que hoxe non imos falar, que hai outro tipo que se chaman levaduras. Esta é unha delas. Isto se chama Malassezia furfur, antes pipiros por oval, van cambiando os nomes para aquí. E estos son fungos que ten moita xente nova, adultos xoves,
e chamase pipiríase versicolor. Versicolor porque van a contra da cor que ten a pel. Se a persoa ten a pel clara, as manchas póñense vermellas ou castañas. E se a persoa está morena, as manchas póñense blancas. Como vedes aquí. Isto se ve además que está activo porque ainda que está branco, o bordo está un poquinho vermello. E iso que fai esa descamación moi fina, isto é completamente asintomático. Casi é un problema estético, non é un problema de saúde moi importante. Pero doita aparecer asociado precisamente, como falaba o Dr. Dios, a actividades de deporte, persoas que tocan, se teñen a pel case sempre quentiña, algo sudosiña, e especialmente agora a fin de verano. Isto se parece a iso, pero non ten nada que ver con eso, é unha enfermedade moi curiosa, se chama pipiríase rosada, e que é por un virus do herpes, distinto completamente dos que víamos antes do herpes zóster e do herpes simple, o herpes virus tipo 7. E comeza por unha roncha máis grande que as demais, é moi aparente, moi exagerada, pero a persoa está perfectamente san, aparece no tronco, casi nunca nas extremidades ni na cabeza, e en menos de un mes ou mes e pouco marcha. Por iso se coñece popularmente como a enfermedade dos 40 días. E, curiosamente, isto non repite prácticamente nunca, é moi raro que volva a repetir. Falándonos de novidades, porque alguna cousa así en quente me parecía interesante traervos, porque a medicina non é estática, vos sabíades que non había COVID, e en 2 meses houve COVID, todos encerrados, e agora temos que irnos vacinar, acordádemos de ir vacinarnos da COVID e da gripe. E isto é algo moi recente que está asociado a cambios demográficos e a este tipo de costume que vedes agora da xente nova de rasurar moito a caluga por un tipo de fungo que se chama Trichophytum mentagrophytes e que o colles no barbeiro, collelo no perruqueiro, porque se rapa tanto que duns a outros van sementando. É algo que apareceu asociado ás perruquerías étnicas no sur de España. Este é un caso que vimos e aí vedes o doble círculo. Isto quere dicir que xa levaba máis dun mes, pois xa ten 2 voltas. E isto describiu este compañero meu de Málaga, José Ignacio Galván, que é dermatólogo alá, e estamos en Málaga, unha adega malagueña, celebrando ano e medio, un sitio moi típico dali, e foi o primeiro en España que veu a voz de alerta a sanidade sobre isto que tuvo certo eco na prensa hai algo máis dun ano. Pero que seguimos niso, sigue estando aí, porque cando vedes a xente nova que ven do barbeiro, como ven? Con pelo aquí e sen pelo atrás. Xusto o que nos pasa a maioría dos que xa temos certa edad. A inversa completamente. Que perdémoslo arriba e seguimos tendo por baixo. E para rematar, algo tamén moi enquente, que é xusto destes últimos, eu diría, 4 ou 6 meses. Que é isto que vedes aquí. Isto que vedes aquí, que aparentemente os aspecto así exudativo, que rezuma, isto se chama, en galego, chamase impetixe. En castelán chamase impétigo, en inglés chamase impétigo, en portugués chamase impétigo, só se chama impetixe en galego. Non temos que defender. Pois esta impetixe, que é unha infección moi superficial por unhas bacterias, habitualmente que eran streptococos, de 6 meses aquí, e isto que non tiña media torta porque se poñía unha cremiña antibiótica e desaparecía en 4 días, que era unha cosa de nenos, isto ahora estamos vendo unha auténtica epidemia disto, que non é por streptococos, que é por outro xerme un poquinho máis activo, que son estafilococos, e que son completamente resistentes a calquer tratamento tópico que se aplique, do tipo que sexa. Non serve para nada. De feito, o nome completo é impetixe contagiosa ou impétigo contagioso, porque a mesma persoa vai espallando duns lados para outros ou transmite a varias persoas. A teño atendido, non é algo grave habitualmente, hagas que sexa moi intenso, entón si pode ter incluso afectación, porque isto está non estafilococo, senón streptococo, asociado a portadores que teñen tamén a gorxa, as faringites, en fin, que dá moita febre por streptococo, e moitos deles teñen noutro xerme, o estafilococo reservorio nasal. Está dentro da nariz. Entón, ainda que curen, poden volver a espallar outra vez desde aí. Co cal, vedes aquí casos un pouco máis extensos, moi aparentes. Isto, en cambio, cando cura non deixa marca ninguna. Eso sí, o que ten é que pode quedar algo sonrosado, pero non fai cicatriz. Pero estamos vendo unha auténtica epidemia, semana sí e semana tamén.
Este mismo foi deste luns pasado, un neno que é o tipo de poboación habitual, pero tamén en adultos. E para isto o tratamento que hai que facer agora, que ainda está en quente, pois é o de fadroxilo, que é difícil de conseguir, que é moi cómodo porque son 2 dosis diarias, pero que non hai maneira, agora está como en ausencia nas farmacias. Ou tamén outro tipo de penicilina, porque os dous son penicilinas modificadas, que é a cloxacilina, que hai que dalo 4 veces ao día, un pouco rollo, almorzo, xantar, merenda e cea aproximadamente, durante unha semana máximo de días. E con todo isto, e como bo tense, pois moitas grazas.